Volveu con tanta forza que rompeu a punta do podón. O forense atopou un incrustado na móplata. Pídoche que marches. Non quero vivir contigo. Fala con ela, tío. Non o esqueceu, non me vou meter na vosa relación. Xa estás metido. Vou ter que esperar moito a que cumpra a túa palabra. É un acordo de separación de bens. Non o sinis, así de fácil. Mónica deixou o irmán. E mira como acabou. ¡Ah! Xa sabe lo que tinte tal pai tal fillo. Que querías que fixese? Pues, chamarme a min ou chamar a Garda Civil, calquera causa menos o que fixeches.